18 de monte, quinto ano consecutivo que facemos esta jornada aquí. Agradecemos a colaboración do Centro Cultural e Veciñal de Comesaña, así como a da Comunidade de Amor, pola súa xestión. E unha vez máis a Rota polo traballo que pasa na degustación que faremos posteriormente. Este ano contamos con, despois de desgraciados luces do ano pasado, dos danos que fixeron no monte, pois contamos con Marisa, que é unha auténtica experta, que comentaba antes abaixo de que os primeiros libros de setas que hubo en Galicia, ela de gran os millores, porque era o primeiro que hubo. Por exemplo, Apolinares é o primeiro libro que tuvo que foi. Entón, bueno, pois agradecerle a Marisa que nos veña aquí a ofrecer e a dar unha charlilla de vale. Gracias por invitarme. Podía mi ilusión, además, de invitar, estos voy a sacar libros que se han estou moi feliz de estar aquí con vos. Vamos a falar un pouco de lumes e de concursos. Vamos a empezar pola parte fea e despois pasaremos á parte máis entretida. Un pouco a idea era empezar así, é dicir, isto é unha, desgraciadamente, non pode ser desperdicido. Foi un fin de semana horrible, el de outubro do ano pasado. Eu viña de Portugal, como podedes ver, era exactamente igual que isto, o peor. Fixo-nos replantear a todos moitas cousas. A mí fixo-nos facía incluso casi, se fora para rir, reiríamos, cando os alumnos entraban desesperados na exposición, que podemos facer? Eu digo, vos o mismo que a semana pasada, porque a curso que está ardendo estaba ya a semana pasada, non vos preocupastes. Entón, quer dicir que as cousas non se poden parar no momento, porque en aquel momento isto xa pasou. Existen numerosa cantidad de microorganismos que son necesarios para que o suelo exista. Existan as miñocas, que a veces nos parecen pouco agradables á vista, pero son imprescindibles. Sin elas non habría suelo. E están os fungos, que tamén están vivindo no suelo. Con eses lumes tan intensos, evidentemente, non quedan nada. Esterilízase completamente. Ese suelo, cando se está estéril, cando xa está desfeito, está queimado, está triturado, aí tedes algunhas imaxes que a todos non son familiares. Eu recordo perfectamente, decía, onde estábamos nós, que estaba con esta mesma charla, e decía que recordo unha vez que en Lugo, na casa dos meus pais, que ao fondo se veía todo completamente negro e non sabíamos que era hasta que se veu un vento e o moveu. E o que o moveu era o suelo, que aquel grau se queimara e acababa de levantarse todo. É dicir, esta imaxe que temos aquí, que se vamos hacia Ourense, é moi fácil de ver porque son zonas moi pendientes, e sitios que hai pouquiños anos eran matorrales ou eran sitios forestados, hoxe son realmente pedreiras. E son pedreiras, e fixadevos o que pon debaixo. 1 centímetro de solo tarda entre 100 e 500 anos en volver a recuperarse. É dicir, nós non o veremos, os nosos descendentes, os próximos tampouco van a ver. É dicir, esos sitios quedan completamente esquilmados. Entón, ese é o gran peligro do lume. O gran peligro do lume non é que arda un pinar, que arda unha carballeira, que arda... Non, porque eso limparíase, cortaríase, plantanse outra e en 20, 30 anos temos recuperada. Isto non. Isto que se nos vai, que se nos foi, e o que difícilmente vai volver. Estes lumes tan potentes fan que desaparezca absolutamente todo. É diferente a este outro tipo de lumes, que aí, como veis, puxen unha línea imaginaria. Son lumes baixos, lumes nos que arde o sotobosque e vai máis ou menos rápido. Entón, a temperatura que alcanzan nunca son esas temperaturas tan brutales que alcanzan os lumes cando son grandes, cando son altos, cando están horas e horas, días e días ardendo aquilo. Este tipo de lumes mata, evidentemente, claro que mata todos os animales que estén por encima, mata microorganismos de baixo, tamén mata, pero eso vai a mataros unha cuarta, 10, 15, 20 centímetros. O resto está... Entón, se queda de baixo, de como se vai os percebes. Se eu apaño todo de arriba a baixo, acabo ca semente del. Se deixo abaixo un metro, ese metro xa irá crecendo hacia arriba. Entón, eso vai se recuperando. Desta maneira, se deixamos se arde todo, porque evidentemente non hai maneira. O noroeste ibérico, e isto víamolo non hai moito, nunhas charlas en Portugal, precisamente, non estaba Juan Picos,
e falábase precisamente de por que ardía tanto o noroeste ibérico. E cando digo noroeste ibérico, non estou falando só de Galicia, estou falando de Galicia e todo Portugal. Sabedes que Portugal, o que ardeu o ano pasado, foi hasta Coimbra, ni siquiera noroeste, foi a mitad do país. Evidentemente está ardendo en boa medida por moitas razóns, pero unha delas, bueno, temos o famoso 30-30-30, que cando hai máis de 30 km por hora de vento, cando temos máis de 30 grados de temperatura, cando hai menos de 30% de humedad, vale. Todo eso sí, pero se non tuveramos unha vegetación tan pouco adecuada ao noso territorio, posiblemente non ardería. Posiblemente teríamos deses dous lumes que vimos antes, teríamos o segundo e non o primeiro. Evidentemente, para ninguén xa nestes momentos é unha información novedosa, que o eucaliptal arde a unha velocidade de vértigo, que o piñeiral arde moito, porque tamén é un árbore tamén que é pirófita, e dicir que tamén se axuda, o lume tamén ten resinas, o momento que ten resinas, automáticamente eso vai arder. Logo, además, temos, se nos fixamos como funciona o suelo, os eucaliptales teñen un certo acúmulo de follas, un certo acúmulo, pero que o pinar ten un acúmulo moito maior, é dicir, é moi difícil desfacer a pinocha, e eses acúmulos o que fai é que o lume empeza a arder, empeza a queimar, e iso manténse durante horas e días, porque hasta que arda toda aquela turba que hai debaixo, non vai a parar. Entonces, claro, ou ben nos chove, ou regamos, ou senón é prácticamente imposible. Por lo tanto, aquí o problema é grave. E con este cambio climático que estamos tendo, e que, como veis, cada ano, agora falábamos nós, é dicir, xa están salindo os cogumelos un mes, 2 meses máis tarde que salían antiguamente. Evidentemente, é que o ano pasado, eu recordo, no mes de diciembre, era de manga corta. Este ano, cando acabamos de coller os abrigos? Hai 15 días. É dicir, realmente, estamos con unhas temperaturas altísimas. Entón, o tempo está cambiando. E iso quere dicir que os patróns de frutificación dos fungos, o florecimento das plantas, tamén se vai desplazando esos 2 meses. Xa non hai nin primavera, nin hai outono, só temos inverno e temos bravo, que prácticamente isto está sendo unha locura. Entón, nós tamén temos que cambiar a nosa mentalidade para poder sobrevivir a esa locura. Vamos a falar algo de cogumelos e eu quero que recordéis un par de cousas simplemente. Bueno, por unha parte, recordade sempre que o que nós vemos dos cogumelos, dos fungos, vemos o cogumelo, é dicir, a parte, a frutificación. O organismo vivo está debaixo. Por tanto, eso non o estamos vendo. O feito de que non vexamos cogumelos non quer dicir que os fungos desaparezcan. Simplemente quer dicir que non lles chegou o momento de frutificar. E outra cosa importante que non fixarnos no tipo de, porque logo falarei do tema, no tipo de alimentación que teñen. É dicir, os fungos, hasta ahora mismo, todos se nos decía sempre que hai 3 tipos de nutrición. Saprófitos, os que viven da materia orgánica morta, parásitos, que viven sobre materia orgánica viva, facéndolle daño ademais ao árbol ou á planta sobre a que parasitan, e os micorrícidos, que son os que viven sobre ou asociados a organismos vivos, pero beneficiándose mutuamente. Tampouco iso xa non é verdade. A ciencia avanza, e vai nos descubrindo cousas novas. E, se vexo ben, que xa non vexo moito lá, desde o ano 89, que foi cando se publicou ese traballo de Hall e de colaboradores en Australia, sabemos que os fungos que son parásitos, cando matan o árbol, eu estou vendo que se pau bañar, cando matan o árbol, con seu permiso, vou quitar con lado, porque isto vai caer pegados un trazo aí. Despois podemos poñer aí. Non está plano. Os fungos parásitos, cando matan o organismo sobre o que viven, continúan durante un tempo relacionado con ele hasta que acaban con ele. Aquí tenéis un exemplo de unha armilaria, por exemplo, que aparece primeiro sobre un árbol vivo e despois sigue sobre o tocón. Os fungos micorríficos teñen unha fase saprofítica habitualmente, é dicir, cando o fungo que micorriza o árbol, durante un tempo pode estar no medio ambiente, pode estar no entorno, pode vivir ali un tempo hasta que encontra o árbol. Se non o encontra, desaparece, pero se o encontra, sigue vivindo. E hai casos, como o caso das trufas, por exemplo, que son micorríficas e que en algúns momentos da súa vida realmente son parásitas, porque matan todo o que encontran alrededor, excepto o árbol que lle dá de comer. Por lo tanto, hai que ter xa en conta todos estes detalles a hora de facer unha nova plantación ou unha implantación de árboles. O que máis influye, sin lugar a dudas, son os factores climáticos, é dicir, cando hai chuvia, cando hai humedade, cando hai unha temperatura suave ou fría, dependendo das especies, é cando realmente van a brotar. Aquí debaixo tenéis un gráfico que está feito dunha recolección de 1, 2, 3, 4, 5 anos, 4 anos, yo general, nas gándaras de Budiño.
As gándaras teñen unha particularidade que sempre están sempre húmedas, ainda que sea o mes de agosto, pero se nos fixamos que é a idea deste gráfico, para que vexáis que cada ano os picos máximos varían, están nun sitio ou están noutro dependendo da climatoloxía, como foi o tempo. E sobre todo os que máis varían son os saprófitos. Os micorrízicos varían un pouco menos porque dependen da vitalidade do árbol, pero en cambio os saprófitos sí que dependen moito máis da climatoloxía. Importante tamén é a vegetación. É dicir, evidentemente non temos igual o mesmo tipo de fungos, o mesmo tipo de cogumelos nunha carballeira que nun souto, que nun pinar ou nun eucalital. Pero depende por unha parte o tipo de vegetación, eso é evidente, pero depende tamén a idade. Unha cousa que a veces se nos fai creer e se nos fai ver, e logo se queréis para conversar con vos todo o tempo do mundo, cando un árbol é micorrizado, un árbol recién nacido, cando é pequeno, hai unhas especies de fungos que se asocian a eles. Aquí teis, por exemplo, están representadas por esta lacaria lacata. Pode ser lacaria, pode ser physolithus, pode ser... Son especies que non son comestibles ou que non teñen un gran valor como comestibles, pero son as primeiras que se instalan. A medida que o árbol vai crecendo, as comunidades de fungos van cambiando. E cando chegamos ao estado maduro, é cando aparecen realmente aquelas especies que nos interesan. Aparecen os boletos, aparecen os níscalos, aparecen aquelas cosas que nós realmente podemos. De acordo? E iso despois vamos a comentar o porqué. Importante cando un fai unha plantación, e afortunadamente, ora eu, polo menos nos últimos tempos que estuve con algún enxeñeiro de montes, algún enxeñeiro forestal, xa estas cousas non se repiten, ou polo menos intentan non repetirse, que son esas plantacións en que os árboles están moi próximos uns aos outros, efectivamente, salen moi dereitiños, efectivamente, debaixo non hai matorral, tamén é verdade que unha sola cerilla arde todo, porque non hai forma de que pode pasar unha máquina polo medio, non hai forma de limpar nada, e nesos sitios así, nesas plantacións así, non hai cogumelos. E poden aparecer un ano, pero normalmente eso desaparece, porque lles falta aire, falta lles luz, e entonces non aparecen. Por lo tanto, eso realmente é para ter madeira, no mellor dos casos, e que non arda. É dicir, no momento nós que temos outro marco de plantación moito máis amplio, que temos un marco de plantación ordenado, evidentemente, que se poida entrar unha maquinaria, que podamos limpiar, que aquilo nazca erva debaixo, eso vai nos a dar posibilidades de aproveitar de outra maneira, e non solamente colgado como aparece aquí. En definitiva, o que estamos defendendo e o que estamos falando é unha silvicultura ordenada. Pero cuidado, porque a silvicultura micolóxica é unha silvicultura un pouquiño diferente ao a silvicultura de forma general. É dicir, a parte da limpieza do mato, da limpieza de todo o matorral que nos permita airear e iluminar o suelo, hai que ter cuidado, tamén vigilando a edade da plantación, vai implicar unha serie de cousas ou outras. Hai que evitar o paso de maquinaria pesada. Se queremos aproveitar cogumelos non podemos estar metendo maquinaria pesada ao monte, porque o que estamos facendo é apelmazando completamente este suelo e os fungos teñen que respirar. A feita moita gracia cando a veces un plantea un cultivo de setas e che dice, no, pero aquí cabenme, non sei, 300 pacas e o oxígeno onde cabe? Porque os fungos respiran. Entonces, emitem CO2, hai unha serie... Temos que, de alguna maneira, temos que airear aquelo, entón eso ten que estar realmente aireado e limpio. E logo, outra cousa é evitar o pisado excesivo, é dicir, que non estar todos os días machacando aquelo. Os italianos defenden, e iso eu non estou segura, porque non que eu sepa non hai traballos publicados ao respecto, pero eles defenden que se en Italia, casi toda Italia nestes momentos, ten un gran problema de setas, e non lle nacen setas no monte, que é porque a xente pasou por esas zonas continuamente pisándoas. Hai unha experiencia en Estados Unidos en que houve unha gran cantidad de chinos que chegaron alá a vivir a unha zona determinada, ahora mesmo non recordo en que zona, e eles iban a apañar unha seta e facían filas, os chinos son moitos, facían filas e partían todo o que había, eles encontraban pouco, pero pisábanlo todo. Eso deixou de producir setas. É dicir, que efectivamente o pisado, ese machacao, hai que ter cuidado con ele. Arriba tenéis un pinar, que podía ser un dos nosos pinares, e abaixo temos un pinar que é o pinar de Soria. Soria, que está primeiro, a climatoloxía diferente, e logo que son zonas tamén cunha xestión forestal un pouco distinta a que pode haber aquí. E como veis, teñen unha gran cantidad de erva debaixo e o sotobosque é completamente distinto. Hai que plantar especies diversas.
É dicir, se nós plantamos todo un territorio cunha mesma especie, corremos o risco de acabar coa vegetación e coa biodiversidade. Eu poño esta imaxe porque a mí desde logo impactoume moito, foi viral no seu momento, supoño que algúns a reconoceréis, polo menos. Isto de cando ardeu Pedro Grao en Grande. Hai unha señora holandesa que tiña comprado unha pequena quinta que tiña como turismo rural, e ela, evidentemente, o que non lle interesaba era a produción de madeira. Entonces ela tiña alrededor plantados unha serie de árboles de folla caduca, tiña frutales, tiña unha serie de... E esta muller, cando tuvo que abandonar a casa, porque como abandonou todo o mundo, abandonou a casa, levouse consigo as súas mascotas e dixo, cando volva, se te adiós moi buenas. A súa sorpresa foi chegar a encontrarse con eso así. É dicir, o lume apagou solo. Non foi... eu oía, vamos, aquí, creo que máis aquí, porque tamén pasou algo parecido. Chegou, o lume avanzou, chegou unha carballeira, arderon os primeiros árboles e logo para. É dicir, esa diversidade ralentiza, dá tempo a pensar, dá tempo a actuar. De outra maneira non dá tempo a nada. Entonces é importante ter cuidado que non haya solamente monocultivos e moito menos que sean de folla perenne, porque eso é un desastre. A hora de plantar, se nós vamos a facer un aproveitamento microlóxico, sempre é conveniente a plantación seguindo as curvas de nivel. A mí pongo moi nerviosa cando vou pola carretera e veixo esas plantacións que van aradas de abaixo arriba, a cima do monte, e cando chove na cima do monte escurre todo perfectamente por ali, o sea, pero que non vai a auga sola, a auga vai con todo o suelo que levas con ela. Eso evidentemente non pode ser. Foi unha idea, bueno, pues, en algún momento se defendeu, pero o mundo cambia, as ideas tamén se cambian e non somos capaces de ter cabeza propia para pensar. E logo, cando estas plantacións existen así, en curvas de nivel, por exemplo, con a manita cesárea, eu tuve experiencias na zona do Barco de Valdeorras en que gradaban os outros de castiñeiros e nas zonas que estaban máis planas acumulábanse todas as setas ali. É dicir, realmente había un acúmulo máis de suelo, mantiñan máis a humedade e aquilo producía máis. Onte confirmaba unha persona tamén con boletos e con outras cousas en Mos que me decía que él tamén tiña a mesma experiencia e que parecía evidente que isto debía ser así. E logo outra cousa que eu recomendo é utilizar plantas micorrizadas cando se fan as novas plantacións. O asentamento da planta é moito máis como digo, é máis fiel, máis de confianza, porque a especie cando vai micorrizada, aí tedes unha mostra de dous cepellós con raíces. O que está micorrizado, como veis, ten moitísimas máis raíces, en cambio, moito máis co outro. Esa planta é unha planta que aumenta moito a capacidade de absorción. É dicir, o sistema radical vese rodeado con unha especie de dedo de guante polo micelio do fungo e hai moita máis superficie que vai absorber nutrientes, co cual a planta crece antes. Pero que, ademais, ten a ventaxa de que eso que está protegido está impedindo ou dificultando a entrada de parásitos que veñen do suelo e penetran para o árbol. Entón, estamos cumplindo dúas funcións. O outro, eu voume meter con unhas cousas. Isto é o que se fai habitualmente. É dicir, collese nun laboratorio, preparase micelio, úntase a planta con ese micelio, eso ponse en terra, e a partir de aí veñen os problemas, que vamos a comentar tamén. Dicía antes que era moi importante a idade da plantación. Por qué? Porque solamente as plantas maduras son as que nos dan especies que realmente son interesantes e nos sirven para comer. Aí teis 4 exemplos. Este é un alcornocal na zona de Miranda do Douro, no nordeste de Portugal, que produce moi rico en amanitas, a manita cesárea, a manita ponderosa, ten boletos. Veis que o marco de plantación é grande, ten ovellas habitualmente, cercana o señor presta o terreno para pastar. Unha carballeira máis cerrada e a veces podemos encontrar cantareiros, que é case o máis que pode aguantar aí. Soutos con boletos e temos un pinares con líscanos. Tendo en conta isto que estamos vendo, como podéis comprender, naquela plantación de micorrizas que tiñamos antes, non podemos micorrizar con boletos. E non podemos micorrizar con boletos, porque os boletos non van a salir. A micorriza pode vivir un tempo, pero non vai producir boletos, porque o árbol non ten edad para producir boletos. Entonces, é como se pretendemos que unha nena de 5 anos dé a luz un bebé. O sea, porque se non ten. É dicir, fisiolóxicamente o árbol non está preparado para eso. Entonces, eso sí que me parece un pouco absurdo. Entón diréis, e se defendes as micorrizas, que defendes? Eu defendo a utilización de planta micorrizada con especies pioneiras. É dicir, especies que son competitivas no monte, que
que cando nos poñemos unha planta infectada, infectada entre comillas, con esas especies vai a resistir. E vai a resistir porque son especies apropiadas, adecuadas a ese tipo de planta. Que podemos despois facer con cando nacen esas especies? Pois mil cousas. Unha deixalas que se reproduzcan, é unha alternativa. Outra podemos apañalas para facer unhas tortillas se son lacarias. E se son opistolitos, por que non abrir un camiño novo para vendelo como planta tintoria, como un produto para teñir? Despois veremos máis cousas. Que é o que se fai habitualmente, o que se fai despois? Despois o que vamos a recoller é, cando xa teñamos as plantacións coa edade adecuada, a partir dos 8 anos, 10 anos, vamos a poder inyectarle no suelo, vamos a poder inyectar o fungo que nos cairamos. Neste caso aquí o exemplo con níscalos, que é o que está comprobado que sí funciona, que se instalan, meten sus micelios envolvense, isto é unha bola de agar que ten internet, que non ten micelio dentro, pero nestas bolas de agar que se fai a meter micelio, ese micelio despois utilizando esta especie de, isto é como unha xiringuilla, unha xiringuilla xigante, e oco por dentro, metes aí o agar, eso, clávase no suelo, e cando se apreta vai salindo o agar. E onde se fai? Pois aproximadamente calculase na sombra do árbol, é onde están desarrolladas as raíces máis xóvenes. Incluso se pode rastrillar, se pode gradar suavemente o terreno para que as raíces xóvenes, antes, rompemos as raíces máis que estén bellas ou as raíces que estén en superficie, producese raíces novas e cando inyectamos a garantía de que se agarren é moi grande. Nunca do 100%. E iso tamén é importante saberlo. Nós estamos invertindo un diñeiro. Eso non hai garantía absoluta de que nos vayan a producir. Por eso non se justifican certos prezos. De acordo? É dicir, eso é caro, pero non é tan caro. É dicir, producir micelio non é tan caro, producir o agar tampouco. Casi o máis caro é o traballo do técnico que ten que inyectar aquele ao suelo. É dicir, que non justifica precios desorbitados, porque o resultado, xa digo, non vai ser do 100%. Logo habrá, cando empece a producir, xa o propio fungo se vai a encargar de dispersarse pola zona. Por lo tanto, con isto quero decir que é importante diversificar o aproveitamento do monte. Non pensar só na madeira, non pensar solamente nesa produción, porque aquí, como además, con temos a celulosa ao lado, parece xa que de entrada todo parece que hai que producirlo para eso. Hai outras cousas, outras alternativas. E hai outras alternativas que deberíamos empezar a traballar, que deberíamos empezar a pensar nelas. Aquí tedes, bueno, vou falar dos cogumelos, pero este exemplo, esta planta é unha lavándula que aquí en Galicia é espontánea, en Trasos Montes tamén non é, e desde o ano pasado estáse mandando para Francia, envasado ao vacío fresca, para mezclar co lavandín da Provenza, porque mellora o perfume. Estamos aquí para eso, podemos empezar a buscar outros camiños, claro que habrá que buscalos, pero habrá que empezar a moverse, nadie nos vai a buscar a casa, eso está claro. Que pasa cos cogumelos? En Galicia non se sabe exactamente que cantidad de diñeiro entra ou se move no outono gracias aos cogumelos. Aí teis dúas cifras que son bastante diferentes. A de baixo é información da Xunta de Galicia no ano 2003 ao periódico La Voz de Galicia. Nos montes gallegos producen setas silvestres por valor de 12 millóns de euros cada año. O que hai encima é información dun empresario, solo un empresario, Pepe Posada, que non sabéis, faleceu hai un par de anos. Eu no 2004 estuvemos en Lugo nun congreso e preguntei, dixi, Pepe, como eres, serías capaz de calcularme que diñeiro se move no outono cada ano en Galicia? Dixome, non, imposible. Dixo, sí que te podo dicir eu que movo eu. E como? E dixo, sí, a miña empresa ven movendo o ano uns 20 millóns de euros. Que eu sepa da categoría de Pepe Posada hai 4 en Galicia, polo menos. E dixo, bueno, pero eso será o que declaras a Hacienda, non? E dixome, non veñas ahora con esas bromas que aquí hai moita xente e non veñas con bromas desas. Dixo, o meu gran problema é que eu compro cogumelos e non me factura. E eu teño que despois justificar como os facturo eu, porque está claro que non me van a creer que eu vou apañalos. Dixo, eso está clarísimo. Dixo, logo, outra segunda pregunta que lle dixen foi, os 20 millóns por ano, que é unha media, ou é... E dixo, non, eso é cada outono, dixo, porque os anos que hai moito, pago máis barato, e os anos que hai pouco pago máis caro. É dicir, que estamos falando de cifras que realmente son para pensarlo, porque están deixando moito diñeiro. As especies que se venden son grupos de especies, é dicir, son os boletos do grupo Edulis, son os lactarios do grupo Deliciosos
e son os cantarelos do grupo Cibarios. Son todo, cando digo grupo, quer dicir que hai 3 ou 4 especies que o comprador normalmente non selecciona, non diferencia, pero e todo eso entra no mesmo precio. Eso ten pros e ten contras. Porque eu, desde logo, non pagaría por cantarelos cibarios o mesmo precio que pagaría, por exemplo, por un cantarelo subruinosos. E vai todo no mesmo bote, vale? É dicir, que o que non sabe, cando non sabe, podense aproveitar a veces das persoas cando están recollendo. A maior parte destes cogumelos véndense con fines nutracéuticos. Quere dicir iso que véndense para comer como comestibles, para restaurantes, para zonas de mercados directos onde se vai a despachar o produto, ou véndense para procesos de micoterapia. Que é a micoterapia? A micoterapia é o uso de fungos como suplementos alimentares en certos tratamentos. Non se pode dicir que os fungos son medicamentos. Os fungos, e se aquí hai un farmacéutico sabe do que estou falando, un medicamento sigue un proceso moi complicado para chegar a comercializarse como un medicamento. Os fungos non o siguen. Os fungos o único que se fai é fai ben ou fai mal, ten algún tóxico ou non ten. É dicir, agora que están con as pseudociencias, eu estou bastante atenta a ver que pasa con isto da micoterapia, porque realmente o proceso está demostrado, pero solamente en casos puntuales, é dicir, que e úsanos como complementos, como complementos alimenticios. Entón, si, unha persona que está con un tratamento anticancerígeno, daslle algúns destas especies e efectivamente lle poden axudar, dalle máis vitalidade, son inmunomoduladores, aumenta o sistema inmunitario, que si favorece, pero cuidado, eso non cura, de acordo? E iso sí que quero sempre deixalo moi claro, porque arrastranse moitos errores. Que produce un monte ou canto produce un monte? Bueno, pois non temos moitos datos, porque saber o que produce un monte non é coller o que produce un ano e ver o que hai, non. Hai que facelo durante polo menos 15-20 anos, ir anotando a productividade e logo calculas a media. Esos datos en Galicia non os temos máis os que proceden do Centro Forestal de Lourizán, porque Lourizán levaba moitos anos tendo parcelas, e as parcelas eran estudiadas, eran pesado, era medido, e aí tiñamos claramente, ou tiñamos unha idea máis ou menos clara do que se producía. Pero fixádevos nesas cifras. Falase de 50 kilos e de 300. Podíamos decir 50 e 500, pero igual. O sea, a mí de 50 me creíble. 300 prometo os falos. Eso é imposible. O sea, para mí 300 kilos son muchos kilos, son un hectárea. Pero, bueno, de todas maneiras, eso, aunque só nos sean 50 kilos. Si nos vamos a vendelos e temos un ano malo, un ano, bueno, que paguen pouco, entre 3 euros, 5 euros, 8 euros, que están pagando tras os montes, os precios son daquela zona, de 3 a 5 euros os níscalos e de 5 a 10 euros os cantarelos, pues bueno. Pero ahora mirad o que vai pasar aquí. Mirad os precios das empresas intermediarios. Xa aumentaron un pouco. E por que nós non podemos ter unha empresa? Por que non podemos en cooperativa ou en sociedade ter unha empresa que recolla, que limpie, que seleccione e que logo o distribuya? Pues non sei por que non. Simplemente porque ninguén está arriscando, eso é evidente. Pero sí podíamos telo. E xa non vos digo nada se vamos aos mercados. Os mercados xa se triplican. Eu comentaba onde, e unha cosa que comento sempre, hai uns anos, non moitos, 5 ou 6, igual hai un pouco máis, que en Niza estaban os boletos do grupo Edulis, que deben ser pinófilos, estaban na mesa no mercado, 40 euros o kilo, e eu prometo que se nos paramos un pouquinho a miralos, vemos como andaban. Estaban cheos de ganas. E 40 euros o kilo. De acordo? É dicir que, realmente, se nós estamos a ofrecermos un produto de calidad, podemos poñerlo no mercado ao precio que nos dé a gana. Ora, temos que poñer algo que este certificado, que teñamos unha garantía de que eso chega ali. Non me vou adiantar. Bueno, que entenderéis que aproveitar estes recursos con unha mancomunidade de montes, non teño que explicarlo. Os cogumelos son das personas, son dos propietarios, eso é evidente. Aquelas discusións que tiñamos que a veces parecían cosas totalmente intelectuales mentales, de que a ver de quen eran os cogumelos, de quen íbamos plantado, de que non. O Código Civil Español que eu sepa de 1880, 88. E o artículo 334.2 decía: son bens inmóveis as árbores, as plantas e froitos mentras estiveren unidos á terra. Os cogumelos están unidos á terra, polo tanto, estaba claro de quen era. Como sempre traían problemas, había jurisprudencia, había xuicios, había cousas extrañas, e foi cando se fixeron as leyes de montes, tanto a lei española como a lei galega. E nos dous casos xa se conseguiu que os fungos foran respetados como propiedade do persona.
Galicia, ademais, ten legislación. O decreto 50/2014, de 10 de abril, autoriza-nos a facer coutos, autoriza a protexer o noso territorio, temos, incluso indica formas de recollida, cantidades de recollida, e iso de que aquí non estén multando a ninguén, non toméis isto como as multas de conducir. En Ourense houve multas de 600 euros hai 2 anos, de acordo? E eu non sei se un cesto de setas vale 200 euros, pero desde logo é para pensar. Facer as cousas ben e seguindo a lei, creo que sería fundamental e básico, e todos deberíamos ir concienciándonos de que temos que... Por que se fai esa legislación? É unha necesidade. É dicir, a legislación saliu porque había uns arrases no monte totales e absolutos, porque o señor que iba ao monte, como o monte non era del tamén, o monte de todos, entonces podía saltar un muro, se caía unha pedra xa que alguén a levantaría, se había unhas ovellas ali pastando e había un cancelo, deixábamoslo aberto, porque o tal non era noso, e todo eso foi levando que houbera unha denuncia, outra denuncia, e entonces fixose, houve que facer unha legislación. E esa legislación hai que cumplila, e hai que ser prudentes e, desde logo, conocela, é conveniente conocela. Aquí hai unha... Esta diapositiva que vos pode parecer algo así como... que queda bonito. Isto, resultados de un amigo que ten un souto de castiñeiros moi grande en Braganza, e son os cálculos que el ten feitos. El dice que por hectárea e ano, calcula que depende do ano, pero alrededor dos 500-600 euros. Por cogumelos, rara vez baixa 2.000 euros. Eso sí é verdade, mirade como están eses cogumelos. Apañadiños enteiros, limpiños, colocadiños en caixas, é dicir, el fai eso, el contrata as persoas e fai eso. Todos os cogumelos van moi limpios, van moi colocados, caixas baixiñas para que non se machaquen, e vai o empresario, o da que ten que da de Rabanales, vai ca camioneta, carga todo aquilo e paga, claro, o que pide. O sea, se os demás veciños está pagando a 5 euros, el cobra a 8 ou a 10, porque el xa fixo medio traballo. Por lo tanto, estades vendo un pouco como hai que funcionar para que logo realmente eso sea rentable. Non é dicir, total, porque vou apañados, pagamos a 3 euros, cuidado. Se os das seleccionados e os das limpios, ao mellor negocias o precio de unha maneira distinta. Entón, esos son cousas diferentes. Bueno, estas son cifras, simplemente, de pouco cálculos con eso que vimos antes, é dicir, calculando sobre 10 hectáreas, un pouco que se podía conseguir. É dicir, falamos de... Este home, por exemplo, os anos malos, con boletos, rara vez baixa das 40.000 euros. É dicir, que el chega a facer aquelo limpo para pagar, emplear a algunhas persoas da aldea para apañar, é dicir, que realmente hai un aproveitamento, el fai no directo, fai no desta maneira. Ora, hai outro tipo de aproveitamento, con mellor pensando en comunidades de montes, que son máis públicas, digamos, ou que teñen outra forma, que poden incluso buscar unha millora para a rexión, hai outras cousas que se poden facer. E hai outras cousas que se poden facer como son os coutos, como son as sendas psicolóxicas, e vender, ou sea, ter tickets, ter entradas, pagar unhas cantidades. As persoas poden escoller comprar os tickets para unha semana, para un mes ou para todo o outono. Primase normalmente nestes casos que se vai a primar sempre as persoas que son da zona, pero bueno, isto hai unha dificultade. Na Veiga, por exemplo, en Ourense, é o propio Concello que xestiona estas entradas. E además é unha zona que a mí gusta particularmente, porque se unha familia vai e se queda, vai o viernes ou vai o sábado e se queda a dormir, e o domingo, o día que vai salir ao campo, esas persoas dáselles gratis o ticket, porque xa deixan diñeiro no restaurante, deixan diñeiro no hotel. E iso tamén é importante, porque se movemos a economía da zona, evidentemente, iso tamén nos vai a beneficiar a todos. De aquí derivan outras, toda unha serie de cousas, é dicir, iso vai a traer un turismo micolóxico ou de natureza ou ecolóxico, como queiráis, porque habrá xente simplemente que vai a pasear por esas zonas, para que? Para apañar setas? Non, para fotografialas, por exemplo, para conocelas, para identificar. Iso pode levar consigo a formación de guías micolóxicos. Neste momento estamos intentando facer un proxecto do Politécnico de Lugo, a Universidade de Vigo e a Universidade do IPB de Braganza, para facer precisamente formación de guías micolóxicos reglados, para que haya quen acompañe as persoas, para que lle digan como facelo, como velo, que observar, que especies hai, se é rara, se non é rara, se é comestible, se non é comestible.
ou de seus deseños de rutas, é dicir, os deseños de rutas neste momento nós estamos traballando xa tamén no tema. O turismo rural, é dicir, se nós temos un turismo rural da zona está empeñado en defender o produto, pode haber xente no propio turismo que este interesada, que este preparada, que poida guiar as persoas, que poida orientalas hacia onde dirixirse, que especies revisar as especies que recolle. Eso vai levar consigo e aquí ven a artesanía que vos decía antes, o pisolitus. Estos son colores todos, estos tres, son derivados do pisolitus. Isto é la teñida con cogumelos. É un grupo noruego que ven moitas veces ao norte de Portugal e que usan como 40 ou 45 especies están recollendo para teñir. Eu non vos podo, vamos, ahora aquí teño unha bufanda, pero un gorro, pois eran un orden dos 30 euros. É dicir, un chaleco non se me ocurriu comprarlo porque xa non tiña diñeiro para tapar de semellante cousa. É dicir, que hai unha artesanía que pode vir relacionada con eso. Fixatemos nestes bolsos que hai aquí abaixo. Este bolso está feito con cogumelos, o gorro está feito con cogumelos. No sur de Europa, en la zona de Rumanía, conservouse, parece ser que en toda Europa a que recollía o fomes fomentarios e os ganodermas, e facía con eles este tipo de tecido que é como unha antelina que logo se pode traballar perfectamente e se pode teñir incluso, porque como veis hai coloracións diferentes, e así solamente perdurou nunha zona de Rumanía hasta que os italianos se deron conta. Chamanlle Muschi e teñen lista de espera para 8 ou 10 meses para facer traxes, para facer roupa, para facer complementos, etc. De acordo? É dicir, cando un se arrixa, cando un innova e cando un está disposto a invertir e a empeñarse, hai cousas que se poden facer. A restauración, creo que nos van a deleitar despois con un pequeno pincho de cogumelos. Vamos a ver, isto é un restaurante que teña, que cociñe ben cogumelos, é máis, que cociñe cogumelos, ben ou mal, que cociñe cogumelos vai ter sempre lista de espera. O sea, os teño, vamos, todos son un restaurante que na zona de Sanabria, que ten hasta 8 meses de espera para poder entrar a sentarse ali. Sentarse son 35 euros, porque menos de eso xa non te sirve, e os platos, vamos, públicamente non o pido, porque non creo que sea eso. Entonces, nós se temos un produto bon e temos algo que ofrecer, vamos a colocalo, vamos a vendelo, e iso vai a traer diñeiro para o propietario do terreno, para o propietario do terreno e todos os vecinos de alrededor, porque todo o mundo que se empeñe vai a poder quitar un produto de eso. Centros de formación e non museos. Estaban de moda, e digo estaban porque como era o diñeiro de Europa xa ven por contagotas, estaban de moda os centros de interpretación de micología. Temos un en Sanabria, que curiosamente é con diñeiro hispano-luso, pero os lusos non saben que existe. Temos en Viñais. Hai unha serie de centros de interpretación que, claro, un vai a un centro de interpretación, visitou unha vez e dice que bonito, que ben posto está. Oiga, hasta aprendí unhas cuantas cosas. Mandei volver outra vez para repasar. A segunda vez xa non volve. O sea, eso realmente é unha mala inversión. Ora, que podemos ter? Podemos ter centros de formación, onde formemos os guías, onde demos cursos de micología a toda a sociedade, micología e outras cousas. Que demos formación aos guardas, a guardería tamén vai ter que estar preparada, eso está claro. Pois eso é o que realmente temos que empezar a buscar. E facer publicacións, facer cousas que non teñamos que recurrir ao único libro galego que había no momento. É dicir, que podamos ter un libro de receta simple, que podamos ter un libro que as 10 especies comestibles máis importantes, que as 10 tóxicas máis perigosas. É dicir, non fai falta facer grandes publicacións. E iso fai, vamos, calquer persona buscando a alguén que corrixa. Isto que veis aquí, isto é un CD que se fixera en Soria, en Mías. Todo isto que pode parecer un soño, que pode parecer unha utopía, foi unha realidade. Eu conocín do 2000 ao 2004, ves, ayer decíamos un meu amigo se era o 2006, foi do 2000 ao 2004, houve en Soria un proxecto que é famoso e sigue sendo ainda hoxe, que era micología e aprovechamento sostenible, Mías. Mías empezouse a desarrollar nunha zona como Almazán, eu non sei se aquí era quen que conozca Almazán, o Almazán de antes, cando eu cheguei a primeira vez a Almazán, había un único sitio onde dormir, que era o Hostal Tirso, de Molina, unha campana enfrente que tocaba todas as horas, cuartos, minutos e segundos, é dicir, que era imposible. Era un sitio onde non había prácticamente vida, e hoxe Almazán
cando un pasa por Soria e non ten pasa e busca un sitio onde dormir, xa non busca en Soria, vai directo ao Almazán porque sabe que ali hai. É dicir, foi un sitio que se formou, que se creou e onde houve unha revolución micolóxica. A partir dese proxecto europeo saliron segundas partes, é dicir, que houve outros proxectos de MIAS, de regulación e comercialización dos recursos micolóxicos, Gastromías, que está agora funcionando. Eles fixeron publicacións. Eles foron os que provocaron que se fixera a legislación de Castilla e León, que en España é a máis completa. Tardou moito en ser completa, pero fixeron toda unha serie de un centro incluso onde pretendían facer lonxas de venta de cogumelos. Fixeron, facían todas as fotos que vos estou impoñendo das sendas micolóxicas, da casa de turismo rural que tiña na grama, todo iso era daquela zona. Todo iso foi ali. E logo houve outras cousas que son tamén moi deseables. De aí saliu toda a legislación de Castilla e León. Pero que eso foi como unha mancha de aceite. É dicir, eso estendeuse. E que Navarra ten o proxecto Mico Valdorba, que foi o que desarrollaron. Eles foron máis hacia o punto de vista de turismo de naturaleza e buscaron sobre todo sendas, paseos, foi máis nese estilo. De aí saliu o Plan Custa. O Plan Custa foi un plan en Andalucía, que se acabou o diñeiro, pero que deixou moitas cousas feitas, a parte da propia legislación, bases de datos, estudiose, fixose un levantamento das especies que había en Andalucía, que é moi importante, moi interesante, nos hipoxeos. Aumentouse a produción, empezaron a facer plantacións de trufa porque se fixeron os estudios de suelo. É dicir, todo un proxecto, todo iso vai envolto. E aquí en Galicia foi moito máis modesto, pero non sei se vos dais conta, hai uns anos, que na Costa da Morte había un proxecto que era a busca do cogumelo, que houve varias casas de turismo rural implicadas, nas cuales se ofertaba un paquete no cual as persoas iban a dormir e eles contrataban un micólogo que lles contaba unhas cuantas cousas para salir ao monte e saber como comportarse, saber o que iban a coller e logo volvían outra vez, revisaban o material, é dicir, que era un paquete. As casas de turismo rural, ese tempo, eso tamén, bueno, vai acabando. Eu a veces creo que os proxectos é porque non se pode facer solamente proxectos que den diñeiro o primeiro ano, é dicir, iso hai que montalo con cara un pouco futuro. É dicir, este ano páganos a Xunta ou páganos Tour Galicia ou páganos que queráis, pero nos vamos a ver como facemos para que isto continúe, non así, e algúns quedaron solos. Pero bueno, o de Tregumelos, por exemplo, da Vega que vos decía, eso continúa. E o de Mías, ahora sigue con Gastromías. Se estáis un pouco atentos, no mes de noviembre, a prensa, sabéis que en Soria faise todos os anos unha semana gastronómica, unhas jornadas gastronómicas, nas cuales veñen os chefs de toda Europa. Eu estuve só un ano que se dedicaba a trufa, pero houve un momento en que contei as estrellas Michelin que había encima da tarima e eran 17. É dicir, eso realmente non é que nos traiga, non é que leve só os chefs, é que media España está pendiente de eso. Media España sabe a donde ir. É dicir, eu creo que eso é fundamental e básico facelo ordenadamente e facelo con unha vez. Que problemas que problemas nos encontramos para facer un aproveitamento micolóxico sostible, sobre todo en zonas onde os montes non son excesivamente grandes, evidentemente estos non son os montes da comarca de Pinares de Soria. Bueno, pues desde logo a destrucción dos hábitats, ese é un dos máis graves. Os incendios, para nós son unha verdadeira plaga. Segundo, por eso antes insistían que hai que facer as cousas para que o incendio non sea destructivo hasta ese punto. Destrucción de hábitats porque se construye, porque todos tiramos os escombros onde queremos, porque ese tipo de cousas que hai que ter moito cuidado, porque eso para a micoloxía é nefasto. A recolección descontrolada, é dicir, eu creo que este dibuixo de Davila dice todo. Un íscalo, un boletos, un petarel, e todos pobres, un batallón. É dicir, isto é horrible. E logo, eso vai asociado a outra cousa, que é non cumplir a lei. E tamén Davila aquí nos dá outro dibuixo magnífico, que dice o seu cestiño pequeniño que vai para comer aquel día, dice, xa vou servir, e ti, tes na casa unha boda ou que? Dice, vamos a ver, a seta é un fruto de temporada, é un coproducto excelente, aromático, terso, que lle vamos a facer todo o ano se collemos nos saco deles? Eu gardo e conxelo e fago e desfago, e que? Miga de pan é moito máis barata. Realmente, despois xa é o mismo, eu creo que estas cousas hai que ter en conta. E logo temos o cambio climático. Este cambio climático, eu non sei se sois capaces de observalo,
xa nas setas, bueno, vos sí, porque salides moito, pero eu que levo, agora, este ano fago 40 anos na micoloxía, e sinceramente, eu sí noto diferencia. É dicir, hai 7 especies que eran abundantísimas e foron desaparecendo, e non foi porque se comeran. E aquí eu sempre poño o mesmo exemplo que do Tricoloma colossus, que había para andar a patadas polos pinares todos con el, e nestes momentos, que é unha seta que non se come, ou se come era accidentalmente alguna persona moi entusiasta porque non era un comestible de gran calidad, e sin embargo desaparece porque algo estamos facendo mal e o clima non axuda. E logo hai outras especies en cambio ao contrario, por exemplo, a caso da manita ponderosa, que é unha especie que era propia da primavera, finales do inverno, principios da primavera, e existía solamente no sur de España, e nestes momentos polo menos está na provincia de Ourense. Está en Zamora, está en Salamanca, está en León. Que pasa? Pois evidentemente que está frutificando. As persoas a veces preguntanse, mira, pero iso que é? Porque xa avanzou por temperatura. Eu sempre digo o mesmo. Dos fungos non sabemos nada, porque está baixo da terra. Non sabemos se ali estaba o fungo e non frutificaba porque non tiña calor, ou se realmente é que realmente non estaba. O que sí está claro é que neste momento está frutificando, por lo tanto, neste momento comprobamos que está. E a veces, como esta seta a veces está comestible, e en Andalucía, además, dá moito diñeiro, no sur de Portugal tamén mata o gusanillo de moitas personas, de familias enteiras, e se dicen, non, é que antes a xente non salía as setas, entonces non se vían, e agora como sale todo o mundo sí que se ven, non é verdad? Esta especie é curioso porque en Trás os Montes está desde os anos 50, polo menos, nunha única ladeira que dá ao río Sabor, que é soleada, que ten uns sobreiros, e ali a xente comía. É dicir, nos sitios onde había fame, daba igual que salían moitos ou poucos. Pode que non se os operan os veciños, pero se era comestible comíase, porque era o que mataba a fame. É dicir, esta era unha seta que non estaba frutificada, e agora está frutificando por todos os lados. A propia manita cesárea, en onde me preguntaban, a manita cesárea dicíase que era unha especie que en Galicia non existía porque era de terrenos calizos. Non. En terrenos quentes, son cosas distintas. É dicir, ten que haber unha certa temperatura e humedade en conxunto. Ahora estábamos falando, a manita cesárea en moitas zonas, por exemplo no País Vasco, é unha seta de finales do grau, principios de setembro. Por qué? Porque despois fai moito frío. Entón xa desaparece. Aquí podes tener un pouquinho máis. Que agora con as temperaturas que estamos, o que estaba dicindo ao principio, de manga corta no mes de diciembre, agora aparece en outubro e en noviembre. Sin problema ningún, e está chegando, está no mapa posta adrede desa forma, porque chegou hasta, xa está no norte de todo, de Galicia. É dicir, a manita cesárea antes no norte de Galicia non existía. E agora mismo sí que existe. E outras especies que ven por aí citadas, que son especies típicamente mediterráneas, de distribución de outros terrenos máis continentales, e que xa están en Galicia tamén. Por lo tanto, a miña conclusión é que unha xestión adecuada conduce a un aproveitamento sustentable. Se o facemos ben, pode vivir moita xente da micoloxía. Moita xente. E o que pasa que, eso sí, hai que facelo con cuidado, hai que facelo con profesionalidade, e desde logo hai que pedir e exigir que as nosas autoridades, además de legislar, fagan cumplir a lei, porque senón todos non vamos a ninguna parte. E por a miña parte, gracias.